O día 11 de setembro de 2007 producíase un vertido de puríns ao río Catasol procedentes da explotación porcina Porcícula Trasmundi S.L. de Melide, o que provocara a mortandade da vida animal e vegetal nun tramo de máis de 15 km de río. O dano máis visible fora a gran mortandade de troitas das que se recolleran máis de 2.600. Foron dous os xuízos contra esta explotación porcina. O primeiro celebrárase en outono de 2009 e o segundo en maio de 2010, e nos dous xuízos as sentenzas foron absolutorias. Si ben chama a atención poderosamente a absolución de Porcícula Trasmundi S.L. no primeiro xuízo, máis rechamante é, si cabe, que a segunda absolución se dictaminase por defecto de forma, xa que non se presentaron a declarar ningún dos dous expertos que elaboraron o informe pericial. Trátase de don Juan José Fernández Rilo, xefe de sección de calidade, e doña María Jesús Lorenzo Lorenzo, técnico superior especialista, ambos da Consellería de Medio Ambiente. Ao fío desta incomprensible conducta que convirte o informe pericial en mera información e non en proba, Xavier Pazo, presidente da Asociación de Troiteiros Río Furelos de Melide, amosa a súa sorpresa e indignación. Acabamos de entender que unha vez que están os feitos probados, que os imputados neste caso da Porcícula Trasmundi S.L., que reconocen os feitos, non dan rebatido para buscar unha posible solución, que salgan a soltos porque precisamente houve dous técnicos da Consellería, don Juan José Fernández Rilo, xefe de sección de calidade, e doña María Jesús Lorenzo, técnico superior especialista, ambos da Consellería de Medio Ambiente. Non acabamos de entender como non se poideron personar, posto que sabendo que o informe deles é primordial para que haxa unha sanción. Neste caso, o xuíz declara que a solución está asustada a direito, posto que os informes oficiais presentados non foron defendidos ni no primeiro xuízo polos técnicos que asinaron, que, como dixen antes, e nada máis. Entonces, a nós aquí agora o único que nos queda son as preguntas que temos no fallado, que temos na nosa cabeza, e é como se pode tomar unha decisión sin antes suspender a vista do xuízo, como non se suspendeu o xuízo, como sendo traballadores dos funcionarios públicos, neste caso os técnicos da Consellería de Medio Ambiente, como poden eludir impunemente as súas obrigas, como son as de presentarse como toda persoa a un xuízo cando están obligados. Para nós, isto danos a entender que todo isto pode estar amañado, de alguna forma, pola porta de atrás. Non podemos compartir, acatamos a decisión, acatamos a sentencia, pero non a compartimos. Pazo non comparte que o Concello de Melide non se presentara como acusación particular, logo de que membros do equipo de goberno dixeran públicamente que sí se personarían na causa. Que non a compartimos, tampouco non sabemos por qué, porque se houbera acusación particular, estes señores, neste caso os causantes deste vertido do río Catasol, que teño que recordar que mataron a vida en 15 km de río, non salían impunes como salían desta vez. O pobo é soberano, é sabio, e sabrá o que ten que facer chegado o seu momento. De todas formas, se tuvera que calificar con unha palabra que o vertido máis importante da terra de Melide quedar impune, cal sería? Nefasto. De pena.